A ti, chao. Pois nada, o que lles dicía, nos imos agora á festa do Melindre, a Melide, porque se maio é o mes das comuñóns, tamén o é dos melindres ali nesta vila coñecida como Terra Doce. Ali, acompañado dos mellores embaixadores do 12, acabados de nomear, hai nada, e tamén de algún compañeiro desta casa, que larpeiros temos moitos, xa o saben, pois segue Antón López. Ora de novo, compañeiro, temos a Tocome Fala ali en directo, non? Por certo, ti tamén eres larpeiro ou non? Contanos. Eu son moi larpeiro, teño aquí un dilema, non sei se atender o micrófono ou atender o melindre que faltame por comer. Bueno, tempo para o 12 hai sempre, dende logo. Falabas de embaixadores, falabas de larpeiros, e non pode haber outro embaixador e larpeiro en Galicia que o home que teño ao meu lado, que acaba de ler o pregón da festa, que vai ensinar o diploma que lle deu a organización. Bos días, Tomás. Que tal, bos días, Antón? Un saúdo para todos. Temos o problema esta mañá de ser empalagosos, Tomás. Home, nunca. Un galdrumeiro e un larpeiro nunca poden ser empalagosos, home. O que pasa é que estamos na festa do Melindre, que é unha festa do rico, do amendoado. Esta é unha única festa na que se come o doce antes do salgado, non? Eu, por iso, sempre que podo, pois apaño aí uns melindres para o aperitivo, logo xa lle metemos algo máis sólido, algo de carne, un peixe, e logo outros melindres, pero xa mollados en viño doce, unha cousa así. Non hai que facer nada máis. Xa vedes como é unha enciclopedia andante da gastronomía galega, que o estiven escoitando a entrevista que lle fixo o gran Xosé Manuel García na Radio Galega, e a verdade é que impresionoume, porque tes unha sabiduría da gastronomía de verdade, o digo sinceramente, que si o viño de Arbo, que si a tarta de Allariz. Home, teño moita bagaxe porque son 14 anos nos deportes. E claro, 14 anos en deportes pois convirten a un larpeiro nun larpeiro especialista, porque sempre que hai que ir a pois, o Anxo Carro, Couto, Balaído, Riazor, San Lázaro, e sempre hai aí un restaurante bo, un restaurante bonito onde xantar e onde darlle un pouco de gusto ao bandullo. Porque ti sabes que a impresión que dase é outra. Peor, supoño. Por suposto. Eu me esperaba, eu non coñecía personalmente a Tomás Alonso, e claro, o vía no programa de larpeiros e dicía, este home ten un morro, únicamente colle a cesta da comida, di que vai a tal sitio a Portal, pero despois se senta, eso sí, bota un par de versos para quedar ben. Hola, que tal? Bo día. Como vedes, isto é increíble, o sea, non se pode falar con Alonso, con Tomás, porque ten un montón de admiradoras. Veña pa aquí. Xa comeu os melindres ou non? Non, ainda non nos comín, vou nos comprar. Por baixo os provei, pero vou... Compralos e logo comelos. Aí estamos. Que un día. Dixo un beso gastouse. De onde ven vostedes? De Gurdes. Que ben o pasa, De maravilla. Ademais viñen a propósito solo polos melindres. E por Tomás Alonso tamén. Ai, tamén, Non claro. lle quere dar un bico a Tomás Alonso? Ai, ou 3 ou 4. Estou moito máis delgado en persoa, Home, claro. A cámara con Tomás ten o efecto contrario. En lugar de engordar, no lugar de Tomás, adelgaza. É que sempre me din, estás máis delgado e tal, é verdade. Na cámara fai máis gordo. Estou con vostede, señora. A cámara faime máis gordo. A culpa é deste da viseira. Tomás, teño que despedir. Queres facelo de algunha forma? Xa me despediron moitas veces, así que unha máis non pasa nada. Non, que un saúdo para todos da Televisión de Galicia e que sempre é un placer estar aquí comendo melindres e saudar amigos. E que veñan a festa, que todavía dura durante todo o domingo. Que veñan que sou o embaixador. Que ben o pase, nada, ti aproveitando para comer, Antón? Pois nada, queda aí, que hai moi bo ambiente, te loguiño, grazas.